A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia acolleu hoxe a segunda xornada do 5º Foro de Innovación Productiva do sector agrario. A cita organizada pola Xunta busca impulsar a I+D+I no mundo do agro. O Foro de Innovación non deixa de ser un momento, unha oportunidade onde se dá a coñecer a opinión pública e todo o público en xeral pois os resultados das diferentes convocatorias de proxectos de innovación no eido agrario. Hoxe que estamos neste centro está centrado na temática das líneas de innovación que se presentaron eses proxectos no eido da viticultura. O cambio climático e a sostenibilidade son dos retos que, entre outros, pero son dos retos que están hoxe en día no sector, entonces, o poder de convocatoria que tuvo esta reunión, así como as temáticas que están abordando os diferentes investigadores, pois amosan ese interés e esa preocupación por abordar esos retos que teñen en riba da mesa. Alén parte apuntou que a industria vitivinícola enfronta retos como o cambio climático, a sustentabilidade, a digitalización e a evolución das preferencias dos consumidores. A innovación é clave, dixo, para garantir a competitividade e a calidade na produción dos viños. Nesta liña sinalou que os consumidores buscan produtos de calidade respectuosos co medio ambiente e co benestar animal, mentres que os produtores demandan o tempo, rendibilidade e comodidade. Hoxe deronse a coñecer 7 iniciativas que abordan estes retos. Bueno, neste caso temos 7 proxectos, abordan diferentes retos os que considera o sector que se deben de analizar e de abordar. Fan referencias desde cultivos sostibles, os sistemas de rega, diferentes líneas de investigación, procesos oxidativos de elaboracións dos viños. Son distintas temáticas que se abordan e que os diferentes grupos operativos que constituían estes proxectos, que están configurados por un partenariado de diferentes axentes que cooperan para a innovación, pois son os que se preocuparon e motivaron por analizar esa situación e eses proxectos e os expoñelos públicamente. Pois neste foro, maioritariamente, todos vencellados ao sector vitivinícola, moito bodegueiro, moitos técnicos das adegas, e tamén profesionais de diferentes entidades públicas que colaboran desde a propia Vega ou desde Cian tamén hai técnicos investigadores da ciencia que están interesados en coñecer eses resultados, porque hai que valorar ese exercicio que fan de transparencia os responsables destes proxectos, en donde dan a coñecer os seus erros, os seus acertos, e deso trata, de transferir á sociedade o alcance e os obxectivos acadados cos diferentes proxectos. Ademais, aproveitouse a cita para dar a coñecer o proxecto Fitovit, promovido pola Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia. Esta iniciativa ten entre os seus obxectivos informar
informar do risco sanitario do viñedo galego en tempo real para mellorar a eficacia dos tratamentos, aplicándoos no momento oportuno e reducir os danos ocasionados polas enfermidades endémicas ou organismos nocivos en xeral, así como o número de tratamentos fitosanitarios. Para acadar estas finalidades, puxos en marcha no marco do proxecto unha aplicación informática pública, web e móvil, que axudará a toma de decisión sobre a utilización de posibles tratamentos fitosanitarios no viñedo. Quixemos aproveitar este evento desta temática sobre o sector do viño para dar a coñecer esa aplicación, esa ferramenta que se ven a chamar Fitobit, que xa está operativa funcionando desde finais do ano pasado e agora que queremos empezar cunha campaña de divulgar e dar a coñecer a seu uso e o seu funcionamento precisamente para ter esa ferramenta ao servicio dos viticultores e os adegueros para que podan empregala no seu día a día. O objetivo de Fitobit é facilitar esa información o máis rápido posible para poder facilitar a toma de decisións a hora de aplicar os diferentes tratamentos no viñedo. O objetivo é que podan ter a información precisa, directa, no mesmo instante que están acontecendo estes episodios que afectan os viñedos para que podan, utilizar os mellores tratamentos, co objetivo tamén de que se empreguen o mellor uso de fitosanitarios. No seu paso polo Salnés, Alemparte participou tamén nun xantar con socios da Asociación de Empresarios Adegueiros e Viticultores Rías Baixas, o que asistiu o director xeral da Federación Española do Viño, José Luis Benítez. A cita desenvolveuse na adega Pazo Señoráns, no Concello de Meis. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Consellería do Medio Rural, no marco do programa de titorización para a incorporación de mozos e novas persoas agricultoras posto en marcha o pasado ano a través das oficinas rurais, vende organizar unha xornada formativa sobre as axudas da solicitude única da Política Agraria Común. A xornada desenvolveuse ao mesmo tempo nas 4 provincias galegas, concretamente no Centro de Formación e Experimentación Agraria de Guísamo, na Coruña, e nos edificios administrativos da Xunta en Lugo, Ourense e Pontevedra, para dar a coñecer entre os asistentes os requisitos, prazos e condicións de acceso ás axudas directas e de desenvolvemento rural da solicitude única da PAC, a axuda básica á renda para a sostibilidade, o pago de redistributivo, o pago a persoas mozas, os ecorreximes, as axudas asociadas á produción ou as medioambientais. O persoal responsable do Fondo Galego de Garantía Agraria de cada un dos departamentos territoriais foi o encargado de dirixir esta xornada, na que ademais se incidiu nas condicións de acceso de persoas mozas e novos agricultores para a solicitude de dereitos de axuda da Reserva Nacional que xestiona o Ministerio de Agricultura, Pesca e Innovación. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Os produtos agroalimentarios amparados por un réxime de calidade como denominacións de orixe e indicacións xeográficas protexidas, entre outras, poderán optar novamente a axudas autonómicas para as súas actividades de información e promoción. O Consello da Xunta deu luz verde a estas achegas que acadarán os 3 millóns de euros na convocatoria de 2025. O Consello aprobou convocar unha nova edición das axudas para promocionar os produtos alimentarios galegos que contan con selo de calidade. Serán 3 millóns de euros para o período 25-26. Esta nova liña de achegas publicarase no Diario Oficial de Galicia este mes de marzo. Da contía total, 2 millóns son para este 2025, mentres que o millón restante será para o 2026. As subvencións están marcadas no Plan Estratégico da Política Agraria Común 23-27. Hai que recordar que dende o ano 2016 a Xunta de Galicia investiu 35 millóns de euros en achegas para apoiar a promoción de produtos do agro galego, que son, como saben vostedes, o mellor exemplo desa Galicia calidade do que estamos tan orgullosos.
Poderán beneficiarse destas axudas os produtores de alimentos galegos acollidos a unha denominación de orixe protexida, indicacións xeográficas protexidas, produtos ecolóxicos ou de artesanía alimentaria. Serán subvencionables as actividades destas agrupacións enmarcadas en proxectos de cooperación dirixidas a que o consumidor adquira estes produtos. Van destinadas este financiamento a financiar campañas publicitarias, estudios de mercado, visitas educativas ou organización de feiras especializadas. Na reunión desta semana, o Consello da Xunta aprobou tamén a exención da achega de garantías. Deste xeito, os beneficiarios poderán cobrar pagos parciais sen ter que constituir garantía ningunha para avalar as contías cobradas á conta, podendo recibir reembolsos antes de ter finalizado completamente a acción. O público será protagonista dos 12º Premios Martín Codax da Música tras o éxito de participación nas votacións da pasada edición. A deste ano xa está en marcha e as bandas e artistas poderán inscribirse nas diferentes categorías do galardón ata o 23 de marzo. A gala volverá a celebrarse en Pontevedra o vindeiro 28 de maio e da que a organización, sen revelar aínda os detalles, avanzou que gardará estreita conexión co Día das Letras Galegas 2025, dedicado ás cantareiras e á poesía oral tradicional. Nos últimos anos, máis de 400 candidaturas inscribíronse nas 15 categorías musicais que conforman os Martín Codax da Música. Nas recentes edicións foron as categorías rock e pop as que concentraron máis candidaturas. Hip hop, electrónica, metal e canción de autor son xéneros que destacan tamén polo seu crecemento nos últimos anos. Músicas ao vivo fixo un chamamento na presentación desta edición 2025 á comunidade musical a participar nuns galardóns cuxo obxectivo é visibilizar a diversidade creativa e estilística do país. Dende hai 3 anos, ademais, a categoría extraordinaria de artista emerxente é unha das máis celebradas, na que se premiou no 22 a cantante Antía Muiño, no 23 o compositor e pianista Sergio de Miguel e no 24 a artista e compositora compostelá Gloria Pavía. Un recoñecemento para proxectar e potenciar proxectos de novos e novas artistas. Para optar a ele é necesario inscribirse antes na algunha das 15 categorías musicais. O proxecto non pode levar en activo máis de 3 anos, non ter máis dun disco editado co proxecto que se presenta ou noutros nos que participen e non ter premio nin ser finalista en anteriores edicións. Ademais, os premios Martín Codax da Música contemplan os 3 galardóns Organistrum dirixidos a salas, festivais e proxectos de comunicación e difusión musical. A edición 2025 dos premios Martín Codax contempla varias fases estruturadas nun calendario entre os meses de marzo e maio. En primeiro lugar, do 3 ao 23 de marzo, bandas e artistas están chamados a inscribirse a través da páxina premiosmartincodaxdamusica.gal. Unha vez rematado o prazo de inscricións, o xurado profesional estudará e valorará as candidaturas nun proceso durante o mes de abril, do que sairán 3 finalistas en cada unha delas. Ademais dos 48 proxectos musicais en activo sobre os que o xurado poñerá o foco, tamén coñeceremos os 3 finalistas da categoría extraordinaria de artista emerxente e dos premios Organistrum. Tras o encontro de celebración de finalistas que se desenvolve a primeiros de maio nas bodegas Martín Codax en Cambados, comezará a segunda fase de votacións, que se pechará o 25 de maio. Aquí decidirán socias e socios de músicas ao vivo e dende 2024 o público xeral. Poderá votar a través dun sistema de puntos nun mínimo de 5 categorías e validar a votación para que esta sexa efectiva cunha soa validación por usuario. No reconto final, cunha regra de baremación, o 50% corresponderá á votación do público e o outro 50% aos votos dos socios e socias de músicas ao vivo. En 2024, cando por primeira vez se habilitou o voto para o público en xeral, foron case 4.000 persoas as que participaron. Antes da gala do 28 de maio, tamén se dará a coñecer o Premio Honorífico 2025, concedido nas 3 últimas edicións a Fuxan os Ventos, Luz Casal e Emilio Cao. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas,
¿Comprendes? Cultivos Sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.